súbelle o soldo que non merecen, Hai un ambientazo, Hostia. Me molaría entrar no xulgado así. Ostras. Porque aquí nos xulgados de España faise eso de en pie, o xuiz. No. Tú xa estás dentro cando entran os... Total, inda que me puxera de pé non iban a notar, pero vamos, quero decir, aquí non sei... Pero tú xa estás dentro. Sí. E quen entra? O acusado? Nós xa estamos dentro, entra o acusado, entran as partes, nos estamos... Tú xa estás, tú entras ao... Eu xa estou ali sentado porque nunha mañá podemos ter entre 5 e 11 xuicios. E van entrando os E acusados. van entrando como churros, sí. Desgraciadamente temos que ter moitos xuicios e a xente pensa que somos lentos, pero non, o que somos é... Pois é unha pena porque o das películas é moi chulo aquelo. Ai, vin unha vez en Inglaterra, estábamos facendo unha videoconferencia porque tiñamos unhas testemunhas ali en... Entón facíamos o xuicio a medias aquí e ali, e cada vez que... Un xuicio a medias por videoconferencia? Sí, facémolo agora moito para que a xente non teña que vir... Un acusado solo? Sí, había un acusado, pero tiñamos que facer unhas probas ali en Londres. E entonces ali era distinto, estaba o tipo sentado... Con peluca ou non? Non era pena de morte. Pero nas películas... Era unha pena que non fora pena de morte. Nas películas non levan peluca os... Cando é pena de morte, pero ahora xa cada vez menos. Entonces eso, cada vez que entraba o testemunha, o alguacil erraba ali non sei que... Puñanse todos de pé. A mí me roubo unha vez, a única vez que tuve que ir declarar de testemunha a un xuiz, que xa che contei, a xuiza botoume unha bronca. Porque eu estaba nervioso, nunca estuvera diante dun... Sabes, estaba así de pé. Se ti vais máis facer o parvo, non? Non, pero estaba nervioso, porque... Sí, cada un servimos po que Eu servimos, era sabes? testemunha, na máis. Pero eu estaba nervioso, estaba así, e había como un estrado, un elevado. Entón, ela empezou a falar a xuiza, tal, e eu estaba nervioso, empecé a subirme, dixes, joder, tía, é que... Mira, vamos. Como que tía? Éramos nervios, pero éramos nervios. A ver. Éramos nervios, non me saleu, señoría. Pequeños niños que estáis escuchando, para el día de mañana, no seáis tan incultos. Eran nervios. Teño que meter un anuncio. Teño que meter... Temos nome ou calquera sitio? Teño que meter un anuncio. Tens que meter un anuncio. É un na máis, non? É o de Retibrón. Precioso. Un anuncio e volvemos. Un anuncio e volvemos. A ti, non? Seguimos en directo no Land Robe, ás 10:19 minutos. Estou feliz, estou contento. Xa te reloj, xa podes mirar para Sí, xa teño hora. Estou feliz, estou contento, pois estou con un amigo, que é a súa señoría Xuiz Taín, teñoche varias cousas. Dentro un pouco vai entrar meu amigo Dani, e... Sabes o que pasa? Que esta temporada que estamos así de diario, montamos isto que parece unha mesa da... Eu que sei, dunha cociña, non? Dunha casa. Sí, a verdade que parece... na miña aldea chamámoslle mesa de respeto, non? Porque tiñas o millor, sacabas o millor... Claro, sacabas a cristalería, que sacabas o millor, era o de respeto. É dicir, cando viña alguén e querías demostrar que lle respetabas moito, puñas o millor. E se non levaba pola raíla, tomabas ali na lareira. E moita xente está na venda ahora, sentado nunha mesa como esta na cociña. E entón falamos un pouco de todo. Vouche presentar depois ao meu amigo Dani, que ten un... Sei que non é cousa de xuices isto, pero ten un problema un pouco raro cunha aseguradora. Entón é de xuices. Bueno, seguro que sabes algo. Para pagar a mensualidade... Que é iso? Que é iso que hai? Que é iso? Trouxenche unha pequeña... Algo para... Oiches, se tu pos a bebida, te que poñer algo de comer, non? Non está así moi alá, non está moi alá, pero... Esto non fixeche ti na vida. Non, na vida non, fixeno na noite, pero bueno... Ollo mandache facer a alguén. Bueno, home, ti sabes que cociño, home, que gañei aquí o concurso da cociña da galega, home. Isto chamolle un cake, non?
Tú como lle chamas? Biscoito de toda a vida. Un cake. É un cake tamén, ou non? Non sabía que eras de Cambridge. Ali os de Coruña chamámoslle así os de Cambre. Non sabía que eras de Cambridge. Non eran ovos caseiros, No, que va. Hai lío cos ovos, non? Cas galiñas, non? Que hai que, sabes isto? Que hai que confinalas. Na casa tuvemos sempre pitas. E cochos? Vos nin tuveredes cochos? Granxa de cochos? No, tuvemos a cuarta granxa de Coren era a nosa. Pero era de cochos. Non, pitas. Cochos éramos nós cando estábamos ali pacollendos porque cando chegaba... Tiña de galiñas, xa aquí cas de ovos, pa ovos. Bueno, ou pa matar. No, pitas de ovos. Tuvemos... Pero iso teus pais? Os meus pais, e eu Pero nacín... teus pais vivían deso? No, o meu pai era mestre, pero tiña 6 fillos. Era moi animado o home. Entonces, para darnos carreira e todo eso, pues tuvemos que traballar na granxa e eso, porque senón... Pero moitas galiñas ou que? Sí. A primeira granxa solo tiña 16.000, 15.000, 16.000. Sí, está falando de a broma. segunda eran 32.000. En serio? Sí, ademais, debaixo das pitas puxemos Pero vacas. canta xente fai falta para atender 30.000 galiñas? 2. Que va? As que están en xaulas, sí. Ostras. Ahora non, ahora cando están Digo soltas... que ahora hai moito lío por o tema da gripe aviar, da prevención e tal, de que hai que telas confinadas e tal, e tamén hai moita xente que se asusta, porque ven nos medios de comunicación e hai xente asustada que, como veña aquí, van virus da xunta, van non sei que. Sí, claro, pasa que, a ver, si queres cumprir a normativa moi estricta, é bastante complexo porque tes que ter as pitas totalmente illadas, non poden nin siquiera asomar os pardaos. Imagínate, un pardao pequeno que é, si tes esas redes que tiñamos antes, pois, home, os pardaos iban ali, comían yo pienso e todo eso, pero non, ahora tes que telas Ahora hai que totalmente telas, eu creo que non. Sí, totalmente pechadas, para que ningún paxaro se pode achegar, un paxaro Pero que... pechadas de verdad, porque hai xente que dice, no, pero eu teño O malo é que unha sea- valla, teño Claro. por riba unha, como se chama, un alambre, non vale? Hombre, sí, eso non vale. As pitas, o problema que tes é como todos. Si estás acostumado a estar solto, de casado, de metido na casa, estás mal. Estás peor. Entonces, as pitas que estaban en xaula non tiñan ese costume. Bueno, Entonces, pero ahora as que me estaban dices- soltas, ahora estresanse. E se se estresan, non poñen ovos. Hai moita xente que está en fora, ahora, por aí, que andan picando por aí. Sí, andan picando, sí. Eso é malo. O cake está buenísimo, Home, gracias. O bizcoito está moi bon. Dime algo que non saiba. Se che gusta o PVC, está riquísimo. Vale, teño apuntado dúas cousas. Unha, teño que preguntar si ou si, vale. porque eu creo que nunca falamos desto na mellor na televisión formal como hai que falar, da famosa serie de Asunta, do Asunta. Vouche falar algo, tú fala o que che di a gana, si ou non. Pero antes deso, como che dicía antes nesta mesa, últimamente falamos de todo, a min chamou moita atención, unha vez, das moitas que coincidimos en Platón, Sí. creo que foi no que anda aí, estaba eu, creo con Juan Fuentes, Sí, tamén, home, creo que sí. Si estabas E tú dixeche algo que a mí me chamou moita atención. Non sei de que crime estábamos falando naquele momento, de que barbaridade. E claro, nos dicíamos, bueno, esa persona fixo, sei que era unha atrocidade, sabes, Sí. destes crímenes atroces que hai, que os ves na televisión e non crees. E nos dicíamos, esa persona está mal, a persona que fixo eso está mal, unha persona que está mal, que está enferma. E tú dixéchenos, vos non vos dades conta, pero hai xente que é mala. Sí. E a mí esa frase me chamou moitísimo a atención. É que non nos damos conta, mira, nos, a ver, vouche poñer un exemplo, a mitad de toda esta xente que está aquí, sobre todo os rapaces novos que van a misa todos os domingos. Mira, os cristianos empregaron 7 nomes para describir 7 pecados, pero en realidade o que son 7 instintos. A ira, a lujuria, a gula, a avaricia, son instintos que levamos dentro, instintos animais. Nos salvaron moito, é dicir, a ira é o que permite que unha femia de humano se atreva a meterse contra unha leona cando viña a comer os fillos. Esos instintos están moi ben. Entonces, a mistura, se están equilibrados, vai ben. Pero hai xente que é egoísta e, ademais, é avariciosa e, ademais, non pensa nada. Entonces, ese desequilibrio dos sentimentos, que non é que eles danse conta, é dicir, un violador dáse conta que está facendo dano. Un asasino dáse conta que está facendo dano. Pero é eso, temos que ter un equilibrio. Se non tes o equilibrio... Nos vemos pola televisión cousas a veces que para nós é imposible dicir esta persona fixo porque é unha persona mala, non. Dices tú, non pode ser eso solo, ten que haber algo máis, non pode ser simplemente é malo e fixo isto. Desgraciadamente, se pos a mente en blanco, entendes mellor os criminais. E por eso, moitas veces nos chegamos a descubrir quen era, porque temos a mente en blanco, non estás buscando cousas así. Pero dime unha cousa, o que está pasando en Ucrania, os rusos e os ucranianos que están ali son
pero son homes, como nós, ou en Gaza, xente que lle ou... mandan ir. Xa, pero xa ves que teñen outros instintos, liberan eso. A xente, de verdade, en serio, en ambiente normal e con control normal, solamente aqueles que están máis desequilibrados, pero en canto lle das unha oportunidade, todo o mundo saca o pior de si mesmo. Entón, tú no xulgado encontra esta xente que ti vela, independentemente da túa parte profesional, do traballo profesional que tens que facer, independentemente disso, que te dis, esta é unha persona que é mala. No, ti iso velo ou non? Non, eu non penso neso. Non falo do profesional agora. Non, eu penso, eu sei que hai xente que está ali, pois que procuro non entrar na parte personal máis que para tratar de axudalo. É dicir, se, por exemplo, tes unha persona que ten unha dependencia, falas con ele e dixe, mira, ahora vas a ir para dentro, se te portas ben... Tú falas así con eles? Sí, desgraciadamente... Antes da sentencia ou despois? Despois. Antes e despois da sentencia moito máis. O que pasa, tens que lle dicir, mira, eu vou che dar unha oportunidade, pero primeiro te das unha oportunidade a ti mesmo. Entonces, poslle para que teve un tratamento e tal, e iso axuda moito, axuda moito. O problema que temos é que aquí é todo masificado. Date conta que temos 40.000 presos, e ninguén se encarga de ir un por un preguntando cal é a verdadeira razón de por que cometen esos. Hai algúns que son difíciles de reinsertar, pero hai outros que se lle botas unha man e acolles e vas un pouco con el, recuperas máis, Deses 40.000 presos, dis que hai en España agora? Sí, 40 e pico. Deses 40.000 presos hai algún inocente? É difícil, Non sei, podían pensar que podría haber. Non, é difícil, é difícil. Mira, o sistema é difícil porque o noso sistema, home, todo é posible neste mundo, pero o noso sistema é moi garantista. Tú date conta que cada vez que toma unha decisión un xuiz aquí, podese recurrirse en apelación, vai escalose e todo. Desde a máis pequena decisión hasta a sentencia, revisamos moito e procuramos, e sempre decimos eso, é mellor que este un culpable na rúa que un inocente na cadea. Hai que ser moi cuidadoso con todo o que decimos. E entendo que en Galicia máis aínda. Eu sempre penso, cando penso en ti, que se xa un xuiz de por sí ten que ver cousas de todo tipo, e ten que ter anécdotas de todo tipo, en Galicia ten que haber... No, sobre todo porque aquí temos moita retranca, aquí temos moitísima retranca. Tiveron que pasar cousas porque eu... Mira, unha das frases, non hai cousas que son excepcionais, pero ao millor non me acordo de algunha, pero unha das máis comuns que é cando lle preguntas a un testemunha, dixe, oyes, mir, ten que declarar a verdade, non sei que, e fanlle unha pregunta e di, por qué? Entón, eu digo, mire, eu sou máis galego que vostede, non empecemos así, que a ver, que podemos votar aquí horas e ao final... Por qué? Non, preguntan as partes, pero o home contesta e eu xa lle digo, mire, eu sou máis galego que vostede. Podemos estar aquí horas con esas preguntas e respostas, e todo facéndonos preguntas, pero vamos chegar á verdade. Entón, conteste e deixe darlle voltas. Tens que ter visto cousas, porque eu, mira, teño algúns amigos abogados, e un contoume unha vez que foi con un, que era un pouco así, el botado pa diante, e dixo o abogado, usted non diga nada, vale? Nada. Xo a conocía, dixo, nada, pero ni unha palabra, vale? Era un contra outro por asunto de Leiras, de Marcos, vale? E dixolle ao seu cliente, non digas nada, faleu todo, vale? E eu estuve sentado ali todo o tempo, estaba o outro ali, acabou o xuizo, ganou el, e por chulería levantouse e dixo ao juez, cóbreme todo aquí, cóbreme a min aquí isto todo. Como a que sabe? Cóbreme a min. Que se debe aquí? Oye, será por cartas, eu son donés. Mira, a semana pasada tiñamos un xuicio, non che vou dicir de por qué, pero o que me extrañou é que eran novos. O rapaz debía andar polos 25 e a rapaza pola voz ainda debía ser máis nova. Entón, cando ti estás falando, é audiencia pública, está a porta aberta, poden entrar, salir, e se non fechas a porta e tal. Pero non quixo entrar a rapaza, a moza non quixo entrar, e escoitábase desde fora. E cando lle tocou el, escoitábase de berrar. Ti cala, que esparvo e vala a fastidiar. E dixo, señoría, collome o meu dereito de non declarar. Vamos a ver, que manda na tua casa, ó. No, tú tens que ter visto cousas... Podo che preguntar pola serie do caso Asunta ou iso moléstache? Non, é porque me vai molestar. Porque tampouco quero molestar. Non, a ver, todo mundo... É que eu pasou unha cousa que non sei che contei algunha vez. Creo que todo o mundo veo a serie. É unha serie que en Netflix, creo que era a serie, non? Que era do caso Asunta, que salían personaxes reales ou ficticios, non sei, bueno, que se contaba a historia do caso Asunta. Vale. A min constame que ti non estabas contento como salía un xuiz que salía ali. Sí. Un xuiz, non sei se era xuiz Taín ou non. Pero a min pasou unha cousa que me chamou a atención. Unha vez
eu estaba en Estados Unidos, na casa dunhos familiares, dunhos amigos gallegos que vivían ali en Estados Unidos, e veo unha rapaza americana de Estados Unidos que non conocía Galicia ni nada, sin ninguna relación con Galicia. E vira a serie en Netflix. Veuna porque lle gustaba ese tipo de series, vale? E unha americana, sin ter relación ninguna con Galicia, díxome, pero el juez, que malo, ¿no? Me chamou a atención, porque ela tomou uno como que o xuiz, que o xuiz real dese caso fuche ti, como que era malo, que era un xuiz que era mala persona. A ver, o que pasa que as series de televisión é que moitas veces teñen que plantear algo alternativo, é dicir, mira, no, cocho, se vamos a contar o que xa se sabe todo o mundo, pois eso non é un documental. É un documental, bueno. Pois entonces vamos a plantexar que poida haber unha dúda que un dos dous fora. Entonces, que facemos para que pareza que eso é creíble? Concho, buscas un persoeiro que altera as probas. E ocurríselles poñer un xuiz, pois eso, malo e tal. Pero o xuiz que salía na serie era o xuiz Tain ou non era o xuiz Tain? Non se chamaba así. A ver, ti me coñeces, pensas que son así? Eu non, claro, pero eu sei, pero estou dicindo que no mundo, a ti no seu momento enfadouche. Ao mellor po guionista son así, non sei se me coñece moito ou non, pero, home, é triste. A min doume moito polo meu fillo, porque o meu fillo agora xa ten un pouco máis de idade, pero cando a viu dixo, papá, ti non eres así por como te pintan así, no, pero bueno, doume por eso, non por outra cousa. Pero eu penso que non te tes que enfadar cas cousas. Mira, se che pintan dunha mona... Se vas a falar cos produtores da serie, bueno, falei antes. Son vos amigos nosos tamén, Ramón Campos... Claro, falei antes, de feito falei co actor, bueno, falei con Javier cando estaba preparando precisamente, por eso sale con eses xestos que ten, porque fomos comer un par de veces, levoume moi ben con Javier, penso que fixe un papelón maravilloso, e eu penso, bueno, mira, se me queren pintar un pouco mal, pois teñen dereito a iches. O sea, falando con eles non entendías que, bueno, que era bon para a trama, que era bon para a historia, que... Non me dixeron que iba a salir con esa pinta. Dixeronme de outro xeito, por eso me resultou un pouco máis sorprendente cando vin a serie. Pero non me parece mal, en serio. Teño moito humor, ti sábelo. Seino, sábelo, e de verdad que eu penso que, ois, mira, que Ramón teña unha boa carreira profesional, que Javier, desde logo, fixe un papelón, me parece maravilloso, e outros peixoeiros son máis fieles ao original, e nese, pois mira, puxéronme máis alto do que son, entonces, bueno, non me vou enfadar. Pero, honrate eso. Non me vou enfadar, e xa está. Hai xente que di que ainda non é un caso pechado de todo, que tal? Eso se comenta continuamente. O que? Hai xente que di que é un caso que está sin... No. Mira, desgraciadamente en España temos poucos asesinatos, pero ainda temos uns cuantos. Todos lembramos o das quesadillas, o pai que matou os dos fillos e queimounos e todo eso. Que probas había dese homicidio? Nada. Non sei que tiñamos moitísimas máis probas. Por suerte ou por desgracia, se fixo todo o traballo o mellor que puidemos. Aos investigadores que fixeron un traballo excepcional, buscamos todo o que as defensas pediron. Eu penso que tuvemos moitísimos datos de precisamente por eso se sabe cada hora, non todos os minutos, pero cada hora onde estaba cada persoa e que estaba facendo. E iso foi ben tratado na serie, todo eso? Non. Recibimos a Dani. Aplauso grande para Dani. Bueno, coñecestes vos aí fora antes, non? Sí, estuvemos antes aí falando un bo rato. Como vas? Moita xente quedou preocupada a semana pasada e hoxe, ese pobre rapaz canto dolor ten, como vas de dolor? Esta semana tuve 3 días malo. Sí. 3 malos, o sea, cando dis malo, que quer dicir? Malo é de chungo, de estar tirado ali no sofá, de sudando e esas cousas. Chungo. Déixame facer un pouco de abogado defensor teu. Por supuesto, faltaría máis. O teu traballo é impartir xusticia. Sí. E aunque isto que vamos falar agora non é da tua competencia, digamos, pero a ver se nos podes explicar tú isto. El tuvo un accidente, atropellouno. Unha persoa que deu positivo en alcoholemia hai moitos anos, atropellouno e el perdeu a perna. Bien, evidentemente faise cargo de todo a compañía de seguro do señor do coche, non? Vale, pero, sin embargo, ahora levános sin a prótese da perna, que, teóricamente, non. É así. Sí, levo 8 anos se fai ahora. Que eso teria que pagalo o seguro, a compañía do seguro. Pero claro, o que pasa o seguro quere te poñer a máis barata do mercado, non? Queren poñer a máis barata que na sentencia non saliu o precio, entón se queren poñer a máis barata, nós queremos algo con máis xeito, sabes? Entón levamos 8 anos entre pandemia, unha cosa... Espera, o sea, houve unha sentencia que decía
que tiña que pagar todo o material de protésico e todo por vida, pero non puña non pon precio nin nada. Claro, mira, eu teño un caso, cando estuve en Mataró, que tamén estuve en Cataluña exercendo de xuiz, tivemos unha dentista que perdeu un dedo. En ese caso concreto, o seu abogado xa pediu, oiga, non vale un dedo calqueira, ten que ser un dedo que lle permita volver a traballar de dentista ou que lle paguen todo o que iba a gañar toda a súa vida de dentista. E a compañía dixo, non, ou a prótese do dedo. E deronlle o dedo? E deronlle un dedo que, pero aquí non había, tuveronlle que ir a poñer a Francia, que a verdad que parecía un dedo de verdad, poñíanllo... Vale, pero a túa sentencia que dicía? Decía que tiña que pagar o material de por vida. Pero protésico, de médicos, de operacións, Mira unha cousa, tú non tes un médico especializado que diga que se non é esa prótese non se pode... Pois, entonces, non queremos dicir o nombre da compañía, pero se non queren que me cabree, vaya ali a... Vanme dicir que é o nome da compañía, e voume enfadar, voume enfadar. A verdad que chama a atención, non? No, eles... As compañías aseguradoras, os bancos, todo eso teñen en nómina xa unhos abogados. Entón, para que non estén pasmando, porque senón collen telarañas e todas as coñas están ali medio aburridos, dicen, oyes, defende aí, entonces eles van sempre a defender, que sae ben, que non sae ben. Pois mira, 8 anos que estuveron aforrando os cartos ali. Como está a cousa ahora mesmo? A cousa xa no pago de casi toda, faltan aí uns miles de euros. Porque eles van pagando? Sí. E canto pagaron xa? Pagaron, iba a dicir un porcentaje, pero non sei, 70.000. Pagaron 70.000 e ainda falta? Faltan outros 10. Que ten que poñer a compañía? Claro. E que espera? Non sei, a que esperou 8 anos tamén, non sei. Espera pola rebaixa, o que pasa que... Ahora forran unha prótese. Pero iso creo que é o problema da sentencia. O xuiz tiña que dicir, ten que poñer usted a prótese esta, en tal fecha, en tal fecha, en tal fecha. Sí, pero claro, iso cando sabes todo na sentencia, cando tes un forense que xa che especifica neste caso concreto, por as características do paciente non vai ser así. Mira, cando é unha cantidade, si, por exemplo, tú imagínate, perdes a perna, non tes prótesis ni nada, solamente a perna ten un valor, por agora multiplicamos unhas taxas, un dedo ten un valor, dous dedos de metal, a perna, vale. Entonces, os cartos... Eso é indemnización, non? Sí, esa indemnización. Como teñen unhos intereses que son o interés legal máis 2 puntos, é dicir, saelles moi caro, aí xa pagan de principio e logo discuten. Porque, claro, os intereses... Ahora, cando é material, mentras non está fixado exactamente cal é a cantidade, non paga intereses. Entonces, por eso están aí negocia, e durante 8 anos aforaron 80.000. Porque ahora, unha vez que... Se aforaron unha prótese. Unha vez que houve sentencia, ahora xa non hai, aquí xa non hai ningún xuiz polo medio. Xa hai unha Sí, no, estás todavía porque a execución pode seguir discutindo. Non se fomos a xuicio con eles tamén, pero, vamos, seguironse fando remolos. E outra dúda, se o conductor do coche deu positivo, entendo que a súa compañía de seguros non se fixo cargo. Sí que se fai cargo. Fase cargo igual que despois. A compañía faise cargo. O que ocorre é que despois a compañía pode ir a reclamar a él. Pero si sempre se fai caro, que a min dicíamos... Se non ten... A compañía ten que pagar, sí ou sí. A compañía ten que pagar sempre, inda que vaya borracho. Reclamar... E logo vai reclamar a él. Foi o que pasou? A min dicíamos ao principio, vas quedar con non vas ter nada porque o coche non era dil, iba sin carro, non sei, vas quedar sin nada. E se me dixeron os abogados que non, que sempre vion unha indemnización para esas cousas. E se non ten seguro, a consorcio de compensación de seguros. Vale, porque tú, a parte da prótese, tú tes unha indemnización mensual, entendo, por parte da compensación. Bueno, mensual conseguina fai 2 anos ainda. Ten que ter 5 mínimo traballados, unha cousa e outra fai 2 anos, sí. 2 anos e medio. Que consiguen, e fai 21 anos do accidente, vai a cousa lenta, polo que vexo. Pero vamos a ver, Sí, tú centras. Vamos a ver. Hai 21 anos ainda sigues vivo, ainda podes cobrar algo, tranquilo. É que todos son presas, veña, vamos. Tú pensas que isto se cociña en 5 minutos. Eso tamén tes razón. Este non. Ostras, eu pensei que xa terías desde o primeiro momento xa unha paga. Non. Eles creo que pedían 5 anos cotizador mínimo, dicían que podía traballar unha cousa, entonces non me deron hasta fai 2 anos. Vai un pouco discutindo en función de cada paciente, sí. Pero bueno, os forense, en onde estás? En Orense, non? Orense, sí. O informe dos forenses sempre foron favorables a ti, non? Sí, sempre. Entonces nós basámonos en eso e vamos a facendo tasas, o que pasa é que a cousa vai lenta. Sí, vai lenta. E logo despois a pandemia parou, pero claro, non é eso, decir, se o xuiz que che leva o caso só levar o teu, iba máis rápido, pero claro, levamos o millor 400 cada ano. Pero é importante o meu, o resto dan igual. E acabo de dicir, como xuiz, a veces, claro, están as compañeras de seguros con abogados e tal, e tú como xuiz tens que ver eso, non? De alguma maneira abusan, entre comillas. Non é que abusen, o que pasa é que tamén tes que todo o mundo ten os seus dereitos. Todo o mundo ten os seus dereitos, é dicir, as compañías teñen os seus abogados, pero non nos engañan. Eso de que nos deixamos levar ou non, que vamos paso a paso, que pasa que tes que tratar de salvaguardar os dereitos de cada un. Tamén os forenses están moi saturados. Canto tempo tardou o forense en facer? Foron 2 anos, creo, algo así. É que... 2 anos en que? Para valorar, necesitaba cambio de prótese, ademais. Temos moi pouco. Como estar 2 anos esperando polo forense para que lle valore? Porque o forense ten que facer tamén as urgencias, o levantamento de cadáveres, as autopsias...
Non é un home que ten un for, é un tío que estudiou e que tal, pero ten que facer moitísimas cousas. E poucos ou que? Moi poucos, moi poucos. Bueno, xa non te digo nada, os informes psicosociais que necesitamos para violencia de xénero e problemas con menores, temos 2 para todo o Partido Judicial de Coruña. Eso, aí é onde teñen que meter os cartos, e non en campañas publicitarias, porque de verdad... Bueno, ten que haber xente. Tamén, non? Xente que estudie e que... Se todo o que se gasta en pegatinas e en cartéis de violencia de xénero os meteran realmente en forenses e en xuíces, bueno, isto iba moito máis rápido. Cando vamos ter a prótese? Cando calculas? Pois 3 meses, supoño. Sí. Non llevo, si, mal non llevo 2 tardar. ou 3 meses? Tampouco che podo decir, exacto, antes do brao, seguramente. Ese va a facer unha festa aquí, Unha festa trae o prato... Si é que dura, hai que aguantar que dure, o Robert, 3 meses. Creo que solo seña Paguero Dan. Enseñámosle aquí no indirecto, cando teña. Eu dixo antes, Tirámosle aquí por riba. eu pasei moi ben contigo antes, cando tiñas a outra prótese, porque era moi gracioso, porque era un pouco robótica. No, era un pouco, era bastante, pero o que tiña que tú tiña unha presilla na rodilla, podías girar a rodilla, por se querías cruzar as pernas non, pero, claro, eu podía dar a volta a 360 grados. Pero caías cada 2 ou 3 días. Pero que cae igual, assim, eu caido cada pouco. Levo 2 por semana caído, o sea que tampouco... Agora? Mínimo, sí. Pasa que a veces sale ben e a veces non. Vamos a saludar, que nos tenga algo que contar Eva Iglesias, sí, usted aí. Aplauso para Eva Iglesias. Eva Iglesias entrou pra... Tes algunha dúda para o xuiz Taín? Aproveita, porque poucas veces estás diante dun xuiz para poder preguntarlle... No, son bastante legal, eu non teño nada... Oye, que ti nos temos visto por aí. Cando Señor juez, por favor, con la nos faga venia. falta un abogado, isto podelo contar, Si un día nos fai falta para un xuiz un abogado, que tipo de abogado temos que coller? Porque hai nos moi... Hai varios tipos. Hai o que é moi mediático, hai o que é moi tranquilo. A min gusta moito o tema dos abogados, porque ao final o abogado e o cliente sempre se parecen. Sí, concho, é como os cas. Ves que o can sempre se termina... O dono se termina parecendo... Non estás chamando casos abogados. No, estou che dicindo... A ver, ao final, mira, ves... Busca un parecido a él mismo, o que? Normalmente termina, pois mira, o típico tío inconformista que é, e non é así, e vai buscando ata que ao final atopa un abogado que lle dá razón en todo e logo chega ali e ve que protesta. Entonces, hai xente que vai, ao mellor Dani, moi tranquilo, o único que quere que se fagan as cousas e dalle igual que o seu abogado teña un perfil ou outro, pero hai uns que son recurra todo, e protesto. Protesto, entón, ves que tal, e diste, mira, o abogado, o máis pelexón, bueno, eu cando se abre a porta, abres a porta, claro, tú estás medio escuras, abren a porta, porque todas as salas son interiores, non? E según ves o abogado xa dis, ostras, hoxe non chego a comer. Así, E hai outros que dis, nada, arránxase. É de verdade, hai moitas veces que chega ali o abogado e di, no, señoría, vamos negociar con la fiscalía, non sei que tal, e sae e dille ao cliente, mira, que piden tanto, bueno, pois ten que ser, e o tipo entra para dentro, bueno, si, que chega por isto, e non, pois ahora vou pedir un pouco máis, e diste, joder, claro, abogado negociable, o cliente negociable. Ahora chegan outros que xa veñen a casi a cara de can, e des, cliente de cara de can... Pois tío que contache aquí algunha vez de ter que poñer pañales no xulgado, que era moi largo. E creíchelo, dije, sí. Era mentira, non? Era mentira, dixen, o único que nos parecemos os astronautas, os cirujanos e os xuíces é como temos que estar moitas horas sentados, levamos pañais. Que callada, bueno, e hai que anunciar algo que venga ahora xa. Non é hora. Sí. É hora. Sí, señora, pois agora remata Land Rover e ven a miña gran cidade, Corazón Galego, a segunda parte de Bertín Osborne, porque é un servidora. capítulo 2. Claro, o capítulo 2. A semana pasada? A semana pasada levei non a bodega, deille Alvariño, deille de chupar, deille daqui, deille dali, e agora, neste segundo capítulo, levo unha batea, ensino a tocar a pandereta, e, bueno, facemos cosas, e veredes se ao final Bertín Osborne lle dou o carné de galego ou non, ou se vai para Andalucía. Saberá que sale na tele. Quen? Bertín.
Hombre, saberá ou... Bueno, non sei, E agora, non? Ahora mismo, non? O sea, non desconectar, porque ahora mismo xa vai a segunda entrega. Señoría, hai que levantar a sesión. Con la venia. Con la Que venia. la venia? Venia non é Non é venia. No, mira, Xa non existe. señor acusado, Sí. escoitou todo. Dame a sentencia. Non sei se lle pareceu ben ou mal. Ten dereito a derradeira palabra. Oh, espera! Non fixeche a sección outra vez. É que, sí, eu estaba esperando. O lunes, sí. É que el realmente ven a facer unha sección que se chama Chorar a Cangas. Que unha persona cos problemas que ten Dani, Exacto, o que pobre, vai a chorar, hai sí. outra xente que se queixa sin ter nin a terceira parte dos problemas que ten el. E non deu tempo. Non hai maneira como empezar co chorar a cancas, Pa semana. Pa semana, Pa semana. seguro. Quedamos con Eva Iglesias e Bertín Osborne, Aí está, ahora non mismo. vos mover, pegado. non vos mover. Señoría, moitas gracias. Listo Levanta para a sesión, sentencia, vámonos. nos vamos. Venga.